¿Qué tal, señoras e señores? Son as 6:33 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando aquí en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos tamén repartindo cartiños. Recordade que repartimos cartos 2 veces, 50 euros dunha vez, 50 outro. E recordade tamén que temos todas as receitas no noso Instagram. Só tedes que entrar no noso Instagram, @voltascoprato, e están aí todas as receitas que fan os nosos cociñeiros durante toda a semana. Sempre decimos que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, pero os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Berche, un aplauso para eles. É certo! É que me acaban de chivar, que me olvidaba. Agora tamén temos conta de TikTok. Temos TikTok no programa, un aplauso que temos TikTok. Vamos. Eu xa sabín nun. E no noso TikTok xa hai unha receita de Xulio, Ah, que sí? O carbón de Nadal. O carbón de Nadal. Sí, o carbón de Reis, que tal? Saiuche ben desta vez? Saiu mallao. Desta vez, porque da última... Da última era moita presión. Xa. Era o día de Reis. Estabas nervioso, é normal, non? Onte gañou Merchi. No, últimamente... Onte gañou Merchi. Últimamente non é noticia. Non hai noticia. Gañaches ti onte. Que tal, como te Que sientes? dixemos antes? Ahora non me lembro. Xa Ven, ven. non te lembres, Abadexo. Estás tan acostumada á vitoria, non? Hasta Que hoxe. cada vez que ves Ata hoxe. machacas... Bueno, eso non é certo, Ata Eso hoxe. non é certo. Ata hoxe, di. Ata hoxe. Pois para gañar, Xulio, hoxe imos ver que é o que lle trae Iñaki de Lalín. Super sinxela. Trátase dunha mousse de melocotón en almíbar que para elaborarla tenemos que seguir os seguintes pasos. Por un lado, cortamos o melocotón en dados, mezclámoslo nun cazo ao lume co azúcar e facemos que se disolva. Unha vez que este disolto, metémoslo na neveira a refriar. Mentras montamos unha pouquiña nata. Ollo con isto, que quede semi montada, porque senón quedará feito un mazacote. Depois, cando teñamos todo xunto, nun vasiño espolvaremos un pouquiño de galleta. Meteremos a mousse e para decorar usaremos froitos vermellos, que serían, por exemplo, grosella, moras ou que vos queirades, e incluso un pouquiño de menta fresca. Espero que vos guste e un soldo moi grande de Lalín, un bico. Pexego en xarope. E ademais vou dicir outra cousa. Soache ese rapaz. Montón, non sei de qué. Por qué? Porque traballa comigo. Que é compañero de traballo e amigo de Sí. Xulio Mato, polo tanto vai estar condicionado. Ou non, ou mellor No. quérete vacilar. Ao contrario. Claro. Eu, polos feitos que pasaron outras veces, Sí. cando trae alguén, perdo tamén. Perdes, non? Perdo tamén. Bueno, entón, pois a ver que é o que pasa hoxe. A ver, que vas facer ti con este pexego en xarope, Merchi Rodal? Vou facer tamén pexegos en xarope. Non vou a facer unha mousse, pero algo parecido que propón Iñaki. Xa non vai ser unha mousse, pero vai ser Unha outra cremiña de queixo. Vai haber 3 texturas, non en este 12. Unha base de galleta, un pexego así en xarope, unha crema de queixo. Vai Que estar moi rico cousa. e A ti as capas, ti malas capas ides da man, non? Sí. Quer dicir, faz moitas cousas en capas, sempre. Non sei por Sí? qué. Sí. Pois non tiña esa idea de min. Pois sí, eres unha muller de capas. Sí. Xulio Mato, que vai facer? Pois eu vou facer tamén un prato co pexego, Uf, tamén uf. en diferentes texturas. Vou facer un bocadillo. Vou facer un bocadillo. bocadillo con- Vai ser cruxiente, agridoce, cruxiente, tenro, cruxiente. A ver, Xulio. Como non cruxa? Coita, estamos falando de pexego. Sí, eu Quer estou dicir- falando de bocadillo. Que vas meter o pexego no pan. Xa verás. Bueno, pois vale, pois veña, vamos cociñar unha voltas co prato a ver que nos fan Xulio e Merchi, pero... Uf, o de Xulio dame medo, xa. Dame, non. Dame un pouco de Non te medo, asustes, non te asustes. No, eu quero quedar con Merchi porque creo que o primeiro que vas facer vai ser a parte de abaixo, non a... Sí, vou a facer a unha masa. galleta, pero deixame, como non quero que me pillo toro, e vou a poñer a facer xa o caramelo. Vale, fente isto, veña. Sí, hai un pouco de auga. Aquí estamos facendo caramelo todos os días, Home, cando hai doces, É verdad. moitas veces, non? Vale, canto queres de lume? 3 de lume, como 6 ou 7, 3 culleradas de 6 e azúcar. medio, nin para ti nin para mí. E encéndeme aquel dalí a 4. E vamos poñendo a torrar tamén as améndoas. Vale. E agora facemos o... Canto traballei xa, por todo o día, xa. Estou cansado. Imos facer Vas galletas. a masa, veña. 100 gramos de A parte fariña, abaixo. 70 gramos de manteiga, 100 gramos de fariña, 70 gramos de manteiga, vamos anotando na casa, 30 gramos de azúcar moído. Con isto imos facer unhas galletas 100, riquísimas. 70, 30. Sí, solo 100 de 3 fariña, ingredientes 70 de manteiga, 30 de azúcar moído. azúcar moído. Vale, por certo, recordarlle a xente da casa que pode chamar ao Voltas co Prato, Vai aparecer por aí o teléfono, chamade ao programa ao Voltas co Prato e comentádenos como facedes vos o pexego, se é que vos gusta comelo, ou comedelo como facía o de pequeno, que comía así o pexego, no xarope, así, papá, e despois bebía o xarope. Tamén. Así estou, que son 12, por excelencia. Son un home moi doce.
Galletas de manteiga, só feitas coa man, moi sinxelas e moi ricas. Ideales para facer un día e ter despois guardadiñas nunha lata, na casa. Esta hai que tocalo? Non, ese caramelo non hai que... Deixas así tranquilamente que se faga. Vale. Entón, moi fácil de Tantas facer veces que facemos o caramelo todavía non apendeche. O caramelo non se toca. Non reteño ben, eu. Son unha persoa que lle costa moito reter as cousas. Non pasa nada, queremos queremos igual. Masa para as galletas, anotade, 100 gramos de fariña, 70 gramos de manteiga e 30 de azúcar. Vale. E nada, remexemos coas mans ata formar unha boliña. Vale, Desfacemos a manteiga cos outros 2 ingredientes ata formar unha bola. Moi ben, pois deixámoste aí facendo na masa e vamos con Xulio La Masa Mato. Que tal? A mí non me das presentado normal. Como estás? Non me das presentado como unha persona normal. É que non eres unha persoa normal. Se fores unha persoa normal, presentaríate como unha persoa normal, pero... Mira, sabes, estaba me rindo os ojos, sabes por qué? Porque puxeron unha belleta que parece unha toalla. Mira que barbaridade. Fíxolle gracia. Fíxome gracia, non acababa de descubrila. Tan papada, sí. Bueno, contoche, mira. Veña, Mira, manteiga, aquí teño tes o pexego aí. e o pexego picadiño, vale? por qué? Por qué? Porque é así. Por qué? Porque Pero que vas facer? Pois ahora che vou explicar. Ah, vale, perdona. Claro, mira, manteiga, o pexego. Vamos a botar un pouquiño de azúcar moreno. Vale? Vale. Moi pouquiño porque o pexego xa ten almíbar, vale? Non me podes decir cantidades así aproximadas? Unha culler de café. Unha culler de café, de azúcar de Unha moreno. pizca de sal. Estás botando sal ao pexego? Unha pizca? Sí. Un groliño de vinagre de mazá. Pero que faz? Claro, che vou decir. E agora voulle relar, que tiña por aquí un relador, un poquinho de xenxibre, vale? Isto é un chutney, Ah, vale? costoulle pollerlle nome? Pero é un qué? un chutney que é como unha especie de como cheire ese confitura. vinagre, De mazá. Sí. Vale, que É é como unha unha especie de confitura. confitura, pero é agridoce. Incluso le podemos dar un toquiño picante se queremos. Un chutney. De onde é o chutney, sabes? O chutney, pues non sei. Non sei, Este eu tampouco. da India ou por aí, pero este de aquí. Bueno, este de aquí, de Ordes. Este é de Uso Ordes. moito na India, está moi de moda nos locales así moderniños, para acompañar o foie gras, para acompañar a caza. Ti que eres un home así moi moderno, non? moi moderno, claro, non como a ti, que és un vello de 30 anos. Exactamente, son un patrón. A mí encanta ser patrón. Sí, bueno, se notas eche ben. Bueno, mira, por outro lado, vou poñer unha poquinha cebola a pochar. Hola, tamén. Merche. Hola. E teño aquí un poquinho de touciño, ti fas aí. Lavando as mans. De verdad, marcho do programa. Está meclisando. Vale, por outro lado vas poñer o... Vou poñer un poquinho de touciño para que quede moi touciño crujiente, en vou poñer aquí a lume manso para que se vaya facendo despaciño, vale? Vale. E despois vou pochar unha poquinha de cebola para ter así diferentes texturas no bocadillo. Vamos chamar ao convidado de hoxe, que quero que veña ver o que está facendo aquí Xulio Mato e que nos opine. El, ademais, si é compañero de traballo, igual sabe algo de cociña. Que pase, por favor, Sabe. Iñaki de Lalín. Un aplauso para él. Chicos, Queridísimo. hola patrón. Benvido. Espera, ponte aquí. Nada máis chegar, dime, hola patrón. Este represéntame, este home. Represéntame, Iñaki, represéntame así. Contame, Iñaki, así que coñeces a Xulio. Así de vista, nada máis. Sí. Teño visto ali pola calle, somos veciños. Sí. Non, traballo con el ali é un compañero meu de traballo. Que tal cociña cando ten que traballar? Quer dicir, cando é traballo de verdade, cociña ben ou é un pouco deixado? A verdade é que cociña bastante ben, pero pasas ao seu lado e probas algo e hai que baixalo ao chao, sabes? Ah, amigo, sí, porque é un pouco presumido, podemos dicir. Claro, eu son un seu chicote, sabes? Eu paso así ao seu lado e digo, isto non vale, isto sí. Tirarlle leña. Non vos veades arriba, Vamos ver o que fai, veña, vamos ver a receita, Pues arrímate mira, aquí para diante. Iñaki é pastelero tamén. É reposteiro. Sí. Fun. Moi Nos pastelero, tempos, sí. entón controla un montón. Ah, Estou entonces preparando un está controlado. chutney de pexego. Ajá, Vale. botache sal ao Botei un pexego. poquinho de sal, botei... Ah, mira, falta má pimenta. Dixo, botacheslle sal ao pecheu con pouco de rintintín. Non. Porque eu estou contigo, hombre. Mira, Sí. ten manteiga, ten sal, ten pimenta, ten un poquinho de xenxibre, azúcar moreno, e non sei que máis botei. Ah, e vinagre de sidra. Xenxibre xa dixete, Eso sí, é. vale. Entón agora dixo que se vai cociñando aí despaciño hasta que teña unha textura ainda máis blandiña da que ten o pexego, vale? Pero Moi o ben. pexego despois valo machucar ou algo? No. Vai así? Que aparezca, sí. O sea, Que aparezca. en dadiños non? E vai Eso. así. Por outro lado, vou poñer aquí a pochar unha pouquiña ceboleta, porque a mí gusta moito os bocadillos ca ceboleta pochada. E a ti supoño tamén. Xome, Ves? uns 4 metes feito, non? Por eso. Eu non... rapaz, eu sei que vos sabedes moito deste, pero eu o do chutney non o acabo de entender.
Sí, porque é Eu tampouco, unha agridoce. Tampouco, di. É verdad, é que a mí gustame ser ordenado. Por exemplo, Claro. cando hai xamón con melón, gustame comelo por separado. Claro. Eu isto non o acabo de ver, pero habrá que... Pois, Mira, no tema culinario eres unha persoa que ou A ou B, pero non me fagas algo mesturado, non? Non, unha mistura xa non me gusta tanto. Xa. Ui, que ben, Eso- Oye, chis, non sei eu. claváchelo trendo ao teu Non o amigo. veo, non o veo. A verdade mal, que claváchelo, eu creo que che vai dar todos os puntos, Xulio. Pero bueno, vamos a dar un voto de confianza a ver como Hai que sale. confiar. Ten toda a Hai que pinta. confiar. Teño que ir a forno. Ti entendichelo do chutni? Ten que ir ao forno, Merchi. Espera, vente comigo. Vou onde me digas. Tes que ir ao forno, non? Sí. Vale, Merchi, explícalle, por favor, ao noso queridísimo Iñaki Iñaki. que tes aquí. Teño galletas de manteiga, Non te me botes moito para diante. Aí estás perfectamente. que vai a ser a base do doce. Galleta, despois o pexego en xarope, por riba unha cremiña de queixo. Van a estar, estas galletas están feitas con manteiga, con fariña e azucre, moi sinxelas, pero moi ricas. E van a estar 12 minutos no forno, Moi ben. A canta temperatura? a 180. Vale, pois Iñaki, abre o forno, anda. Fai algo ti, ver. abre o forno aí a muller. E digo eu, que Necesito queres? que me axudes a Que eso. queres? Sorpréndeme, Que sorpréndeme. que nos sorprenda o noso compañeiro de son, por favor, Saúl, sorprende. Veña, o can, vale o can. 12 minutos o can. Iñaki, vente un Cóntame. poquinho para diante e quero que me contes, visto, que ela vai facer algo máis tradicional, vamos decir, un tres texturas, tal, el vai facer cousas de Xulio. Sí. Cal crees que te pode convencer máis? Pois mira, por ahora estou me decantando por ela. Ui, como... Estou me decantando por ela, así que Julio ten que espabilar e darme unha boa razón para que gane el, eh? Que falso, Espera. Señoras e señores, vou dicir nada máis unha cousa. Quero unha cámara no coche de Xulio cando salgan daqui. Por dous. Quero unha cámara. Porque seguro que nos Se vai entra dar... unha cámara no coche xa viste. Bueno, vouche pedir que vayas á zona de sufridores, despois chamámoste, vale? Vale. Un aplauso para Iñaki, dile a mí, un aplauso para él, que está con nosco na Voltas con Prato. Vamos comer, chi. Estáse facendo aí o caramelo, nada, ten que Ajá. oscurecer. Sí, pero xa vemos que está fervendo como sempre, non? Vale. Entón, o que estou facendo agora é a crema de queixo que lle imos botar por riba os pexegos. Leva un pouquiño de lima De lima. relada. Este que raro, queixo tamén crema. relando algo, para aromatizar, Imos poñerlle unha cullerada de azúcar moído Perfecto, e vamos a poñerlle un pouquiño de lima tamén. Veña, moi ben. así unhas gotiñas, vale? Así. Despois, cando Eso todo o que teñamos... fase, batelo, non? Mesturalo todo. E despois, non cando batelo, mesturalo. Claro, cando teñamos os pexegos en xarope, imos engadirlle tamén un pouquiño desa salsa que vai facer, imos poñerlle aquí tamén. Moi ben, gústame, vou con Xulio. Moi ben. Ai. A ver. Será guai, de Xulio. verdad que estou sorprendido de como pode ser que vayas mesturar o touciño ca cebola, co pexego nun bocata. Bueno, cosas máis raras se viron, No, a verdade é que ti cando faz cousas así gochas, sabes, que dis ti, Claro, é que non eu vai vou facer funcionar, unha- é cando funciona. Vou facer unha gochada, mira, aquí teño, por outro lado, un poquinho de coñac, Que raro tamén en ti. Un pouquiño de Coñac, lima. manteiga, leva todo ao teu, Todo o meu. Todo ao teu, leva. podemos chamar Xulio a este bocadillo. Sí, un bocadillo de Xulio. Vale, mira, un poquinho de lima, Vale. e vamos a botar un poquinho de picante tamén. Vale, salsa picante que Salsa todo o mundo lle bota ás comidas, non? Eso é, sí. Vale, Desa que é irreconocible. Esa que o bote non se coñece. Moi ben. E vale, entón con isto facemos unha especie de adobo express e metemos as peitúas que xa filetei. Porque vai levar tamén peituga de polo o teu bocadillo, non? E queixo, E queixo tamén. claro. Vale. Se é gocha, ten que ser gocho. Sí. A cita para o médico de cabeceira xa vou pedindo, non agora? Sí, porque aquí a que charean... Vale. Vale, deixamos aquí a Xulio preparando as súas cousiñas. Vamos lle contar 4 datos a Galicia, porque o riquísimo froito do pexegueiro é originario, atención, de Afganistán, a China e Irán. E sí, chegou de ben lonxe para quedar. En Galicia está presente sobre todo nas zonas litorais e interiores cálidos e temos múltiples variedades e máis dun milleiro. Polo visto, o máis común é o de pel aveludada, coa polpa branca e, aínda que pode parecer nalgúnha froitería, o máis común é o cultivo doméstico. Moito máis sinxelo é atopar o de Calanda, no Baixo Aragón, que conta ademais coa súa IXP. Desta zona saen anualmente case 4 millóns de pexegos, unha cifra, a verdade, que nada desprezable. E sí, tamén os hai en xarope, algo que sempre gustou moito na nosa terra. Xusto por iso, estas dúas receitas son tan fantásticas, pois para que non se nos acumulen as conservas e enredar unha tarde de choiva coa familia. Estade atentos ao programa ou consultade, como non, o
o noso Instagram, @avoltascoprato, quero velo aí, @avoltascoprato. Entrade xa, entrade, que tedes que estar entrando e seguíndonos, que estamos cerca dos 2000, e queremos chegar aos 2000 seguidores. Hola, Merchi. Hola, que tal? Como estás? Moi ben. Ben. Mira, vai collendo colorciño, ves? Sí. E as améndoas vanse torrando pouco a pouco tamén. Moi ben. Xa que Cheiren máis amendos, pero cheiren máis o o caramelo. caramelo cheira un pouquiño máis. Sí. Como non queremos que sexa un caramelo moi oscuro, imos botar xa os pexegos, vale? E ves que é moi pouquiño caramelo porque os pexegos teñen moito azúcar. Non quería botarlle moito máis aí, vale? Xa, a auga, o sea, quer decir, o xarope. Mima, fanse pequenos. Polo aí encollen así, un pouquiño. Un pouquiño. Vamos a coller os que sean máis bonitos, vale? Por que non lle botas o xarope aí? Porque Si tamén sabe- é como azúcar, non? Sí, vai un pouquiño vai a ir, sabes, Xa. pero non lle vou a botar moito máis, vale? 4, Cantos vas botar? 6. Seis. Queres probar un? A ver. Sí, eu sí. Bueno, que haya... Fixen 5 galletas, 1, 2, 3, 4, 5 e un É que máis por sobre un, si... claro, a de por si acaso. Moi ben, moi ben. Outro para mí. Vale. Dios, que guai. O sea, estamos facendo un caramelo, estamos facendo pechego en caramelo. Sí, ahora tense que dourar un pouquiño, despois damoslle unha volta e o que lle vamos a botar é un cachiño de manteiga. Esta é moita. Vamos a Dixelle botarlle botar a antes a metade. masa, A masa manteiga, son galletas de manteiga. Vamos a botarlle este anaquiño así. Tamén para aromatizar, xa sabes, Que raro que llevar botar vainilla. vainilla e canela, Ves? as dúas cousas. E valo botar xa aquí na tixola. Sí. Ah, mira. Así, Guau, que mira. pasada, Eso é, sí. Que pasada. Canela en rama e unha vainilla de vainilla. Imos botarlle tamén un pouquiño de ron Mi madriña con Merchi Rodal. Vamos hoxe. a para Cuba facer libre. aí ese salsiño. Cuba libre. Di Xulio, é un cubo libre. Esto hai que probalo na casa. É Ah, moi que ben- sincero, está que moi ben rico. recende ahora. O Vaya meterlle coller. tamén o ron, evapórase, non? E cos aromáticos, e todo recende moi rico, E recende moi ben. Por eso non lle quisen botar, vai facer salsiña, non lle quise botar moito azúcar, vale? Os Pero aropes- de todos os xeitos, incluso o melocotón, o sea, o pexego vai perdendo esa auga que ten, ese azúcar que foi absorbendo, non entendo. Mira cantas salsiñas está solta facendo. moitísimo. E aquí de vez en cando que non se nos queimen as amendas, Vale, vale? vou ver a Xulio. Veña, Moi deixa ben. aquí. Como se chama a túa salsa? Esta. A que estás facendo? A que fixaste antes esa cosa? Este, o chutney. Quérelo probar? A que? No, como se chama? Chutney. Como? Chutney. Pregunta de concurso por 50 euros. Como se chama a salsa de pexego que fai Xulio? Chutney. Está. A boa. Home. Este agora imagino co touciño. Pois é unha boa mistura, Home. É Pero unha boa como eu mistura. nunca teño razón, Non contaba con que tivese razón outra vez. xa vas caendo, Sí? Mira, aquí por Moi outro ben, lado teño moi unha poquinha mostaza que lle botei un poquinho de pimenta e un poquinho de lima tamén, vale? Vale. Esta vai ser o topping que imos utilizar po noso bocadillo. O topping, xa O está topping. Xulio, o moderno, o topping. Imos utilizar. É que non sei como chamarlle. A salsa que vas a utilizar. Pero a salsa eu chamolle máis a da carne. Cando é así de trapallada é topping. Vale, pois nada, pois deixamos ao rapaz que diga topping. Sal. Así estamos todas as tardes, non pensedes que é algo... É así, antes do Bueno, programa estamos así, mira. despois tamén. Algo que é moi importante, tostei un poquinho de pan por dentro. Vale, o pan Topping, torrado. topping. Torrado. No, topping no. Oi, topping non. No, chutney. Veña, que temos unha chamada, creo que alguén quere gañar 50 euriños. Manuel, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. De onde és? De Villa García. Ai, de Vila García de Arousa, que bonita terra, sí, sí. Oiches, Manuel, ti Dime. crees que isto que está facendo Xulio vai estar bo ou vai ser un desastre? O sea, penso que está boa, ten boa pinta. Eu penso... Pero por que me pejas, só? Que? É que ainda por riba péjame a mí. Claro, porque Que culpa as teño porque eu? as mereces. No, digo eu que sí que vai estar bo porque a salsa esa que vas ter que responder ti agora Sí. está moi boa, que aprovei eu, Oh. Non o digas, non o digas, que lle vou preguntar. Manuel, por 50 euros, como se chama a salsa que está facendo Xulio hoxe para acompañar o seu bocadillo? Topi. No! A outra. En serio? En serio, Manuel? Sí, Chu. No! Vouche dar outra oportunidade. Chu. Xu... Sufre. Sufre, dixo. É que non sei, non entendo ben. Non entendo ben. Ai, Manuel, non che podo dar os 50 euros,
A resposta correcta era chutney. Chutney. Era o que dicía Zuki. Dixeches topping, non me intentes timar. Dixeches topping. Ou non? Non pasa nada, Dixeches- Manuel. Chama outro día ou ven ao programa un día, concursar. Ve un día por aquí. Enfadouse, Manuel. Home, non lle hecho os cartos? Pero xa, pero non se ten que enfadar comigo. Bueno, O concurso é, sí. Non se vai enfadar comigo. Bueno, pois sinto moito, mándolle un bico a Manuel e a xente de Vila García. Que pena, Pois sí. Enfadouse, Non, Ahora non, que se vai enfadar, non se quedei vai enfadar. fastidiado. Bueno, escoita, aténdeme, mira. Vale, dime. Peitugas no lume, vale? Vale. Queixo do que che gusta a ti. Queixo do teu, Ah. da túa terra, vale? Mira, como quedou o Torradiño, touciño, o touciño de torradiño Sí. e de crujiente, mira. Sí. Está guai. Moi ben. Vale, por outro lado, temos a ceboliña pochada. Vale. E temos, Cebola pochada temos o tamén. chutney, Manuel, O chutney, Manuel, o chutney. E agora, mira, Pena. ahora voulle dar a volta ás peitugas e xa lle vou colocar encima o queixo para que se vaya fundindo un pouquiño, vale? Perfecto. Ui, que maravilla. E despois xa me vou poñer a montar o bocata que teño para un rato. Por marcho con Merchi, veña, deixote aquí porque sí que tens que traballar moito nese bocadillo. Hola, Merchi. Eu teño xa casi todo rematado. As amendoas están torradas, os pexegos, mira que cor máis bonita teñen. Ah, viches que é iso? Vamos ver, vamos ver. Ti tes can na casa? Tiña. Tiñas? Tiña. Como se chamaba? Coco. Coco. Coco e arenita. Coco e Arenita. Vale. Vou nas deixar un minutiño máis, Vale, pues vale? cerramos, Un minuto cerramos, máis. cerramos. Xa está. Pero xa teño, eu xa, mira, Pois proba. deixote un minutiño, a ver, que me vas contar? A crema, sí. Boteille un par de cullaradas desta salsa do xarope. E de E o queixo crema, a reladura da lima, un par de gotiñas de lima. Eli. Ai, perdón. Perdón. Bueno, probar. Queixo crema, un par de culleradas desta salsiña onde se fixeron os xaropes, reladura de lima e un par de gotas de lima. Vou Proba. probar, veña. Leva tamén un poquinho de azúcar moído. Unha Boa, cullerada está moi botella, rico, eh? sí? Combinará ben co pexego? Sí, sí. Sí? Va a estar rico, sí. Pois mira, mentre vas rematando aquí casamendos, co pexego e demais, e Xulio preparando o seu bocadillo, vamos falar co público, que hai que falar coa xente que ven ou a voltas co prato. Veña, primeiro de todo temos que falar con Iñaki, porque xa que veu desde Lelín aquí a ver ao seu compañeiro, a Xulio, a Iñaki. Contame, meu. Vos que lle dades? A quen? A Xulio. Xulio. Que lle dades? Quer dicir, por que é así el? Pois non sabemos nós tamén, non temos unha explicación lógica. Xa, non pero- hai, non. Non. Non hai explicación. Preferimos non buscar, a verdad. Digo, a verdad, somos máis felices así. Pero no fondo é vos rapaz, verdad? Ou... Sí, ó. Sí. No fondo, é vos rapaz. Ten melena, pero é vos rapaz. No, a mí dame envexa, que a mí está me caendo pelo todo, a mí dame envexa o seu pelo, Bueno, temos solucións, dixeron É antes. verdade, sí, hai solucións. Bueno, como estás vendo as receitas? Cal crees que, visto, cal crees que vai ir máis pola Pois tua non che idea? sei, non che sei. Se fora un domingo a mediodía ao programa, optaría pola de Xulio. Está clarísimo eso, Eso, bueno. Despois de sair, Claro, Despois de claro. sair, un bocadillo como a de Xulio, Pero se reconstitúe. Pero sendo un viernes pola tarde, non sei, se o dulce me apetecerá un pouco máis. Vamos ver, ainda non o teño claro. Estáme gustando moito o dobre xogo este que ten Iñaki, porque Xulio está mirando para nós con cara de... Vaste cagar despois. Vaime meter un poquinho máis de picante, me Despois, parece. sí. Cando esteades no traballo, no, podesme cubrir. Nada. Nada. Cero. Xa verás, cero. Pero así. bueno. É así. Hai que arriesgarse, Pero xe rezando o plato que dá gusto, verdad? Dá gusto. Dámoslle un aplauso a Iñaki e a toda a xente que está con nós con a Voltas co Prato. Gracias a todos por estar hoxe aquí. Ai. Encántame que traes amigos teus. Sí, xa ves que amigos. No, sí que me gusta que traes amigos, Sí, no, Porque ti- son como a min, métense contigo. Claro, ti gózala. A ver, como vas con Ben, isto? mira, vou empezar xa ca montaxe, mira. Eu vou sacar Ti as queres galletas abrir, do verdad? forno. Sí. Vale, pues ven. Vale. Vou montando. Vale, un por un. Vamos primeiro con Merche. Agora sí que están douradiñas. Ahora sí. Vale. Agora sí que está douradinha, non? Sí. Xa Bonitas se ve- quedaron. Agora a xente da casa vai no ver, pero xa se ve que están douradiñas. 12 minutos estiveron. Ves, Con ves, 10 ves, minutos faltaba esa cor dourada, con 12 están perfectas. Claro, se vemos a xente na casa, se vemos que non se douran, pues deixamos Dous un par de minutiños minutiños máis e non pasa nada. Deixámoslas 2 minutos máis, hasta que vexamos que se douran. Esta é a cor perfecta. Moi ben, e agora vas a empezar a montar. Sí. Pois veña. Aí vamos. Dalle, bueno, quedo contigo mellor. Como é a Veña. montaxe? Vou poñerlle para adornar o platiño un pouco de azúcar moído por baixo. Vale. Vou a montar neste aquí. Que chulo poñerlle cando lle para o seu coador, verdad? Que queda o Ves? azúcar moído moi bonito. Claro, é que é unha tontería Parece unha e queda cama de neve. superchulo. E agora, Parece como mira, si nevase no plató. hai que ter cuidado, as galletas están quentes, vale? Entón, hai que ter cuidado porque... Por non queimarte, claro.
Galleta, dixemos que sobre a galleta imos poñer o pexego. E má pedazo de pexejazos, Que Así. pexejazos, Nese buraquiño do pexego imos poñer un pouquiño de queixo crema. Buah, vai quedar chulísimo. Vai quedar precioso. Hola. Aí. E agora adornamos cun pouquiño de amenda por riba. Bueno, que bonito, Que bonito. Vou facer outros máis. Vai montando máis que o pouco chulo, a ver como monta o seu bocadillo. O Bueno. Maxi bocadillo. Mira, Temos curiosidade, porque sabes Pan, por qué? ben tostadiño. Espera, porque Merchi estaba montando así algo tan delicado. E ti, lume pa o diante. meu tamén é moi delicado. mira. Lume. Aí está, veña. Juntámoslo cun poquinho desta mostaza. Mostaza. Pan. Que máis? Veña, vaime contando, hombre. ¡Chutney! Chutney. Mira, Chutney ahora. Vamos a colocar o chutney por aquí repartido. Que bocata, Esto é unha virguería, xa verás. Iñaki vais a comer sus palabras. Que burrada de bocata. Vale, É temos aí gigantesco. o chutney. Vamos a poñer o touciño crujientito. Vou levantar a Iñaki porque ten que ver isto. Iñaki, por favor, levántate, camiña cara a nós, damoslle un aplauso a Iñaki de Lalín. Mire isto, meu amo. Pero isto parece un tomahawk, Isto é un tomahawk. Terme contento, Un trifásico. Terme contento. No, Mira, isto vamos é a Trifásico, non? Vamos a poñer a gosano tamén. Sí, bueno, un pouquinho para de disimular, verde. ¿no? Vamos a poñer un pouco de verde para disimular, Un poquinho de mientras que verde. obstrue as arterias. Claro. Madre mía. Vale, e agora vamos a barbaridade. pasar xa as peituguiñas co queixo fundido. Vaya bombaza gastronómica que fixo Xixu. Hombre, isto Tela, é... Tela. Dixemos que Cuidado. tiña que ser gochada, pois é gochada. No, dixéchelo ti. Tiene que ser luchado, non dixo Ti ninguén. non vas probar ti, non? Que ti como estás a dieta... Eu vou no probar, claro que vou probar. Veña, vamos para a zona de prova. Vente comigo, Iñaki. Vente para aquí, ponte aquí, por favor. Onde ti me digas. Ponte aquí. Sí. Moi ben. Eu, isto, quito de aquí, Merche. mira. Sí, cuidado que queima, que por eso está por quente do forno. Ah, vale, está aquí, espera. Vamos a sacar isto de aquí. Vemos aí o que ten Merche, xa que o ten prácticamente rematado de empratar. Qué chulo eso, Ese está bonito. o de Gracias, Merche. Iñaki. Vou meter aquí no Moi forno. A galleta de manteiga, o pexego, que está feito no xarope, co ron, coa canela e ca vainilla. Crema de queixo e unha folliña de Oye, Chis, menta. por darlle 50 euros á xente, que 3 ingredientes leva a masa que fixeches? Leva fariña, leva azucre e leva manteiga. Como? Fariña? Azucre e manteiga. 664-483-19 e tedes o teléfono a voltas co prato. 50 euros en xogo, comezade a chamar. Vale, falta, Tes que probar xa, Iñaki, que temos que dar paso aos da hora galega e Claro que mandarlle sí. os restos do bocadillo. Hombre, vou coller este Veña. trociño logo. Vai comendo aí, vai probando os dous. E nós, mentras tanto, imos ver se alguén quere 50 euros. Alguén da xente que está na casa. E creo que sí, Como non van querer. Puri, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde, que tal? Como estás? Pois con un pouco de fame, mirando o que miro. Home, normal, que eu, mira, meteslle, eu creo que con un cuarto do bocadillo de Xulio, máis un pexejo de Merchi e vas planchada xa. É que está Pois ideal, aí é va. o primeiro plato Sí, e sí. a sobremesa. Veña, vamos Xa alá. iba cheiña. Podemos Que probar perfecto, esto logo. por 50 euros, Puri, que 3 ingredientes leva a masa de Merchi? A ver si me acordo. Fariña, Sí, azúcar sí. e manteiga. 50 euros que marchan para Vigo. Moi ben, para a tirada límita. Un bico gigantesco. Chao, Puri. Dicos a vos. Chao, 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 chao. Bueno, estás preparado? Temos que rematar o programa. Xulio da mamao, Merche da mamao. E agora sí, Iñaki, chegou o momento de gloria. O momento no que tens que marchar andando para casa. Cuidado, que trouxe Iñaki, coche, trouxe Iñaki coche. de Lalín. Quen gaña o voltas co prato do día de hoxe? Pues a pesar de que teña que ir andando para casa, perdón, me acabo de confundir, teño que dar a Xulio. De verdad. Xulio! Gañador do voltas co prato! Iñaki, Un placer. casi nos confundes, Muchísimas gracias por vir. Pasáchelo ben? Moi ben. Sí. Gracias a vos por Pues invitarme. nos marchamos, señoras e señores. Queda agora coa actualidade que eran con hora galega, pero lembren que o luns volvemos. O luns hai máis quen anda aí, máis a voltas co prato, máis Televisión de Galicia e máis hora galega. Chao. Ata mañá.